Gealsa e Cruz Vermella Boiro continúan da man o proxecto Ludieduca. A través desta iniciativa búscase trasladar valores como o traballo en equipo e o cuidado do medio ambiente aos máis de 200 alumnos que participan de 8 colexios de Boiro e a Pobra. Hai xa 11 anos naceu o proxecto Ludieduca grazas á unión de Gealsa e Cruz Vermella de Boiro, grazas aos bons resultados e á implicación de voluntarios e dos docentes dos 8 colexios boirenses e da Pobra que participan. As dúas entidades apostaron por continuar un ano máis con esta iniciativa. Nos colexios fan unha labor moi importante de enseñar aos nosos fillos e fillas, pero eu creo que hai unha parte que debemos encarar máis á sociedade en xeral. E, na miña opinión, o programa Ludieduca ven a ser un pequeno paso nesa outra formación en valores, nesa outra educación que os nosos xoves necesitan. Hoxe en día, co acceso a internet, as plataformas, os nosos fillos e fillas son digitais, os pais non, fomos aprendendo co paso do tempo, eles xa naceron con un móvil na man ou con unha tablet e non son conscientes dos perigos que iso ten e do que pode acecharles nas redes. Algo no que se afonda neste programa Ludieduca, no que tamén se traballa en diferentes valores. Traballo en equipo, eses valores de respeto ás outras persoas, do cuidado do medio ambiente, do cuidado dos animais. A veces, nos fogares, non somos conscientes de traballar esas tarefas e os coles están para enseñar, pero para enseñar outro tipo de materias, para enseñar matemáticas, para enseñar lengua. E, como digo moitas veces, temos que mandar aos nosos fillos xa educados, logo reforzar nos colexios, evidentemente, pero lamentablemente estamos vendo que a sociedade necesita axuda de alguna forma. E eu creo que este programa que puxemos en marcha, Gealsa e Cruz Vermella, de alguna forma ponemos o noso pequeno gran de area. E destaca o traballo desenvolvido polos voluntarios de Cruz Vermella Boiro e polos 8 colexios de Boiro e a Pobra que participan no proxecto. O presidente da Asamblea Local da ONG, Julio García, agradeceu o apoio de Gealsa e de todas as entidades e persoas que participan no Ludieduca. Estamos moi orgullosos deste proxecto porque estamos incidiendo en los máis pequeños. Tercero de ESO, de primaria, de los colegios de Boiro e a Pobra do Caramiñal, y donde tratamos de inculcar esos valores que creemos que la sociedad tanto necesita. Ese respeto, esa educación, esa igualdad, esa inclusión, es algo que tenemos que inculcarles desde pequeños y, por supuesto, gracias a Gealsa, pues estamos llevando a cabo este proyecto desde hace muchos años y la verdad para nosotros es algo muy importante. García afirma que seguirán traballando coas mesmas gañas e paixón nesta iniciativa. Os colexios que forman parte do Ludieduca valoran de forma moi positiva este programa. A escola asume non só a formación dos futuros profesionais, docentes, sanitarios, empresarios, senón que tamén ten que formar a cidadanía da vertiginosa cambiante sociedade do futuro. E para iso consideramos que estes cidadáns teñen que ser críticos, creativos, emprendedores, empoderados, respetuosos, e consideramos que este programa Ludieduca, como outros que tamén representa a Cruz Vermella, axudan, colaboran, apuntalan, comparten e colaboran complementando esta formación que desde os centros tamén facemos. Mentres que o director do CEIP Salustiano Reieiras, José Delgado, sostén que se trata dun proxecto moi destacado ao ser transversal. Vienen una vecita al mes, nos trabajan todo lo que son los valores, temas de educación vial, temas medioambientales. Nosotros también estamos en otro tipo de proyectos medioambientales, colaboramos también con el Concello en muchos tipos de proyectos, pero nos parecía una buena forma de encauzarlo y de hacerlo de una forma regular con los niños de 9 años que digamos que están en mitad de nuestra escolaridad y así poder después continuar con los niños en otros cursos, aunque ya no sea a través del proyecto. O obxectivo de Ludieduca é fomentar a participación e educar en valores. O pasado curso incorporouse unha nova temática ao mesmo, o uso das TIC.
Detectamos que teñen un uso incontrolado desas novas tecnoloxías e entonces pouco a pouco o que facemos é vamos modificando os obxectivos e incorporando temáticas novas. Quero agradecer o número de voluntarios que participan no proxecto, xa que para a Cruz Vermella é un pilar fundamental que os voluntarios estén aí traballando. En total hai 4 voluntarios que visitan os 8 colexios da Pobra e Boiro que están no programa. Este ano están a participar 205 alumnos e alumnas e rematarán esta actividade o vindeiro 19 de xuño no Pazo de Goiáns cunha festa educativa.